Conscientes da importancia que teñen os índices cardiovasculares na nosa saúde, dende o Concello de Sanxenxo e gracias á colaboración da Sociedade Galega de Hipertensión, queremos achegar os coidados pertinentes aos veciños e veciñas a través dun programa pioneiro en educación sanitaria. A Sala Nauta vaise convertir no punto de encontro coa saúde ese fin de semana. Así, o vindeiro venres, a partir das 10:30 da mañán, coa conferencia Estilo de vida cardiosaludable, impartida por o doutor Carlos Názara, aprenderemos cousas que nos van a facilitar prever moitas enfermidades. A saúde cardiovascular é moi importante en canto ao seu control. Debemos ter en conta que no ano 2023, son os últimos datos que temos do Instituto Nacional de Estadística, morreron en España por enfermedade cardiovascular 115.000 persoas. En Europa, en ese mismo ano, foron 4 millóns de persoas as que morreron, o que quere dicir que cada 8 segundos morre unha persona por un evento cardiovascular. Chámese ictus, chámese infarto de miocardio, chámese consecuencias da enfermedade arterial periférica.